E como sabías ti que deras co xeito adecuado porque sonaba como tiña que sonar? Iso costou moito tempo. E despois había unha cosa moi traicionera, porque se ti querías cantar un romance, pero de repente na mitade do tema as cordas, porque a temperatura empezaba a subir, a humedade tamén, porque as cordas eran de tripa, baixaba o sonido da zanfona e baixaba 2 notas. Entón quedabas aí... A zanfona nunca, non a escoitáramos nunca, pero eu creo que estaba aí. Todo era así un pouco novidoso e andábamos aí navegando a ver cales eran as vías de investigación tamén, porque tampouco había, non? A zanfoña é un instrumento que cautiva totalmente a xente que o escoita. Era como algo exótico, como unha viaxe ao pasado. A zanfona sí que dache unha impronta para poder cantar. É un compendio de experiencias, de saberes, lle o instrumento perfecto, diría eu, para transmitir todo ese universo, para cantarlle o amor, o desamor e o escarnio,